onda que viaxa por un medio elástico, aire, auga, ata chegar ao río. Para que existan as ondas sonoras ten que haber unha perturbación ou vibración nalgún medio. Por exemplo, o aleteo dunha ave ou o golpe dunha pedra nunha poza de auga. Nas nosas copas, as perturbacións prodúcense na auga ao flotar por dentro da superficie dos recipientes. Pódese relacionar a forma das copas cunha campá. Podemos golpear a copa cunha baqueta e así producir un son, pero a flotar co dedo único a superficie da copa produce un son diferente. O dedo húmido actúa dun xeito parecido a como o faría o arco dun violín. Provoca rozamento. Mollar o dedo sería como botar resina no arco do violín. Todos os materiais teñen unha frecuencia natural a que vibran, chamada frecuencia de resoancia. Cando os golpeas ou pulsas, estes emiten un son que será sempre o mesmo. O roce do dedo na superficie da copa provoca que o cristal vibre. Esta vibración transmítese ao aire. Se a copa ten algún líquido, as vibracións tamén se transmiten ao aire. Cando se transmiten vibracións ao líquido, perdese enerxía. Se se perde moita, a frecuencia da onda disminúe e o son é máis grave. Por esta razón, prodúcense diferentes tons a diferentes niveis de auga ou de calquera outro líquido. Con diferentes niveis de auga en diferentes copas, podemos chegar a producir melodías. Resumindo, o son é unha onda que se propaga por calquera medio. O ton do son depende da enerxía que se perda e esta depende da cantidade de líquido que contén a copa.